Conselleira, en 2012, a iniciativa do Goberno do Partido Popular, o Parlamento de Galicia aprobaba a primeira Lei de Montes. Un paso na boa dirección, que supuxo un avance normativo e un apoio fundamental no eido forestal do noso país. Con esta norma, a Xunta pretende... Señor Fajardo e señor Adán, silencio, por favor. Non están no... Señor Fajardo, silencio. Por favor, non. Por favor, vostede. Silencio. Señor Balseiro, continúe. Eu non teño prisa, señora Presidenta. Con esta norma, a Xunta pretende, entre outros obxectivos, loitar contra o minifundismo forestal na comunidade, concienciar a sociedade da importancia do monte e regular os espacios forestais para facelos máis rendibles e para facelos con futuro. Precisamente neste último aspecto, quixéramos centrar hoxe, en concreto, no ámbito comunal. Sabe vostede que as comunidades de montes obteñen ingresos periódicos polo aproveitamento dos seus recursos forestais. A nova lei establece que unha parte ou porcentaxe desos ingresos sexan reinvestidos en actuacións para a posta en valor dos seus propios montes. E para desenvolver esta obriga legal, aprobouse, señora conselleira, un decreto que ten como finalidade principal mellorar e protexer o noso monte, asegurar a súa sustentabilidade no tempo. Para entender a importancia e a magnitude desta medida, compre lembrar que Galicia ten máis de 3.000 comunidades de montes veciñais en Mancomún, compostas por máis de 150.000 galegos e galegas que poseen a condición de veciños comuneiros. Falamos, señora conselleira, dunhas 660.000 hectáreas, é dicir, en torno ao 33% da superficie total de Galicia ten a naturaleza de monte veciñal e mancomún. Ben é certo que atopámonos distintas casuísticas en función dos aproveitamentos dos diferentes recursos que produce o monte: pasto, biomasa, madeira, castañas e un largo etcétera. Incluso en función das diferentes actividades e usos existentes: produción eólica, actividade extractiva, vitivinícola, socio-recreativa, etcétera. Por eso, señora conselleira, sobre esta cuestión, o Grupo Popular formula a seguinte pregunta: que valoración fai o Goberno galego desta norma e da súa incidencia en materia de protección e mellora do monte? Moitas gracias, señora Presidenta. Gracias, señor Balseiro. Ten a palabra a conselleira de Medio Rural. Gracias, señora Presidenta. Hoxe o persoal está un pouco alborotado. Señorías, o monte é vida, ese é o lema co que miles de rapaces realizaron distintos traballos na comunidade galega, concienciándose non só a eles, sino tamén os nosos maiores da importancia da vida e a importancia dos nosos montes. A Xunta de Galicia efectivamente segue a desenvolver o marco legislativo en materia de montes na nosa comunidade, logo da aprobación na anterior legislatura da primeira lei de montes da nosa comunidade. Xuntamente co decreto 50/2014 do 10 de abril regúlanse tamén os aproveitamentos madeireiros, leñosos, cortiza, pastos, os micolóxicos en montes e terreos forestais de xestión privada na comunidade autónoma de Galicia. A isto temos que engadir o decreto 52/2014 do 16 de abril, polo que se regulan as instrucións xerais de ordenación e xestión dos montes de Galicia. Este decreto, o que vostede fai referencia, no día de hoxe facilita ás comunidades veciñais o cumprimento da obriga de comunicación á Administración Forestal e a verificación das cantidades mínimas a reinvestir polas comunidades de montes veciñais en Mancomún, con un fin, e ese fin é o de asegurar a sustentabilidade dos seus propios recursos e os servicios forestais.
Hai que salientar que dos ingresos xerados a partir dos produtos resultantes dos incendios forestais, pragas ou temporais, a cuota de reinvestimento será do 100%, salvo que xustifiquen documentalmente ante a Administración Forestal que non é necesario o mencionado nivel de reinvestimento ou estar satisfeitas todas as actuacións e servicios en melloras de protección forestal do monte, polo menos nos seguintes 10 anos. No caso de que a catástrofe fose obxecto de cobertura de seguro forestal previamente contratado, as porcentaxes a aplicar serán dun 40%. A obrigación de reinvestir pode facerse efectiva no mesmo ano na que se produce ou nos seguintes 4 anos. No caso de que non fose posible a aplicación total do reinvestimento, a propiedade poderá presentar ante a Administración Forestal un plan de investimentos plurianuais para a súa aprobación nun prazo máximo de 6 meses. Este plan de investimentos é, sin dúbida, un instrumento pensado para facilitar o cumprimento das obrigas fiscais, é dicir, vai intimamente ligado, conforme co disposto no artigo 112 da Lei 27/2014 do 27 de novembro de Impostos de Sociedades. Señorías, os montes veciñais teñen ante si un importante reto en materia de deslindes de propiedade, de ordenación de aproveitamentos forestais e de posta en valor dos nosos terreos. Neste sentido, a obrigación de reinvestimento o impulso que se lle dá mediante esta obrigación de comunicar a potestade de verificar é máis que importante no noso forestal galego. Moitas gracias. Gracias, señora conselleira. Para réplica ten a palabra o señor Balseiro. Gracias, señora presidenta. E gracias, señora conselleira, pola súa resposta, e gracias tamén polo seu compromiso, pola súa aposta, tamén polo seu esforzo en defensa do monte galego. Gracias unha vez máis por todo eso, que tamén a oposición lle dá as gracias. E tamén dun monte ordenado, sustentable, e dun monte, sobre todo, que é o que queren as galegas e os galegos, dun monte con futuro. E, se non estou errado, a obriga de revestir non é nova, pero si responde a ese obxectivo de que, unha vez satisfeitas as necesidades dos actuais comuneros, sen vista nas necesidades futuras do monte. Está claro que o Goberno galego continúa comprometido co desenvolvemento da súa axenda normativa no eido forestal, desenvolvendo as previsións incluídas na Lei de Montes que se aprobou a finales da pasada legislatura e facendo ademais regulando os seus distintos aspectos con gran sentido común. Como vostede explicou, é de sentido común que esa obriga de reinvestimento se eleva ao 100% en caso de ingresos derivados dos lumes ou pragas ou temporais, pensando Perdón, señor presidente. Gracias, señor presidente. Pensando precisamente en compensar esa situación de dificultade pola que pasa o monte tras sufrir esta eventualidade. Como tamén ten sentido común establecer amplos plazos para realizar estes investimentos, cuestión que seguro vostede terá en conta. Señora conselleira, hai unha riqueza enorme que parece que a oposición non lle interesa. Desde logo, o Grupo Popular sí, o Goberno de Galicia sí, a oposición seguirá moito tempo onde está, o Goberno de Galicia seguirá moito tempo onde está, o Grupo Popular seguirá moito tempo sustentando a acción do Goberno e os galegos e as galegas estarán contentos. Nada máis, moitas gracias. Señor Balseiro. Réplica do Goberno, señora conselleira, ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. O monte máis de servida é de todos. E a verdade é que esta tarde estou comprobando que pouco interesa o rural. A oposición
tal vez sexa que, ou agardo que só sexa esta tarde, a que non interese falar do rural. Primeiro foi o lácteo, agora é o do monte. Xogamos un pouco despiste. Independentemente disto, dicir que efectivamente é de todos. A regulación que se está a facer é sin duda moi importante e é moi importante para ordenar e para que sexa produtivo. Trátase ademais dunha medida que non é discriminatoria, xa que non é a única tipoloxía de monte que ten que reinvestir por parte dos seus ingresos que se obteñen. E neste sentido temos os montes catalogados ou patrimoniais dos que é titular a Xunta de Galicia, que teñen que reinvertir o 100% dos aproveitamentos e rendementos. Tamén o teñen que facer ao menos nun 40% as entidades locais titulares de montes catalogados, o que hai que engadir os montes denominados de varas, abertais ou de voces. Xa na lei do 13/89 do 10 de outubro de montes veciñais en Mancomún, aprobada polo tripartito, establecía no seu artigo 23 a obriga de volver a reinvertir ao menos o 15%. Foise avanzando e houbo un intento de aprobación que nunca chegou ao seu fin e que foi a do bipartito no ano 2008. E aí dicíase o seguinte, independentemente que non chegaran a aprobala: os estatutos da Comunidade de Montes fixerán unha cuota anual de investimentos con destino a mellorar a protección do monte que non han de ser inferiores ao 25%. Estaban en eso, pero non acabaron de tirar para diante. Nós queremos ir máis aló e, por suposto, que poñemos o 40%. Ollo, hai que dicir que trátase de unha obriga de reinvestimento excepcionada, sempre e que exista un compromiso de xestión forestal sustentable activa mediante a redacción e cumprimento dun instrumento de ordenación ou xestión forestal sustentable. Polo tanto, temos as dúas vías. Por un lado, cando se trata de incendios forestais, a reinversión é do 100%. Por outro lado, hai a excepcionalidade cando existe a redacción e o cumprimento dun instrumento de ordenación ou xestión forestal, e despois está a terceira vía, que é a obrigatoriedade de reinvertir o 40%. E isto todo con que fin? Pois con un fin, que facer o rural e o noso forestal máis produtivo. Moitas gracias. Gracias, señora conselleira. E non habendo máis asuntos.